Bueno, estamos aquí para falar de Begoña, que vamos a celebrar un Día das Letras que eu creo que é moi emocionante para todas, que lle dá en certa maneira tamén continuidade a un ano no que anterior, no que celebramos as nosas cantareiras, e eu creo que se fai xustiza tamén coas mulleres, pois celebrando a Begoña Camaño, que ten moitas facetas, quizáis unha que moita xente pode descoñecer máis é quen era esa muller, non, na súa faceta pois máis persoal. Aquí moitas de vos pois compartistedes moitos momentos con ela. Eu persoalmente coñecina menos, pero si algunhas cousas que me chegaron dela, pero menos marcaban que era unha persoa moi especial, non? O mellor non é certo, pero eu escoitei que ela sempre guardaba unha parte do seu salario para axudar amigas que estaban mal, non? E que tiña aí pois como sempre uns cartiños cos que algunhas amigas que estaban en situacións difíciles, ela en algúns momentos pois lles axudou moito, non? Abrindo as portas da súa casa, axudándolles mesmo económicamente, e quizáis ese tipo de xestos son xestos que valoramos moito, porque nun momento no que parece que a sociedade se move noutros parámetros, Begoña non só co seu pensamento, sino ca súa vida, demostraba que hai outra forma de entender o mundo. Non sei quen quere empezar. A ver, Empezo. veña, dalle, Sí, Amanda. que gardaba unha parte do seu salario, non facía falta gardar parte do seu salario. Ela era unha muller que moitas veces temolo falado, a famosa sororidade, non? Pero Bego era moi consecuente coa sororidade. E entón, a nós constanos que, sobre todo despois de morrer, fomos enterando, xa en vida nos enterábamos de que axudaba a moitas amigas con dificultades económicas ou outro tipo de dificultades, entón, sí, é certo, pero que non guardaba parte do salario. O salario mesmo, ela destinaba o que fixera falta. E non facía falta pedirlle a nada. Ela, de maneira, bueno, pues, natural, pois eso. E ademais facíao sin que se enterara ninguén. Eu diría que máis aló do económico e do apoio, que ás veces tamén é moi necesario, pero sí o impulso para que ti poideses desenvolver o teu traballo dignamente, do xeito que fose, pois fagoche un limiar ou axúdoche a buscar o título dun disco. Bueno, a min axudoume moitísimo, porque era brillante, moi intelixente, e entón eu sabía que ia a unha fonte segura de sabiduría, e entón a min axudoume moitísimo nese aspecto. E entón é sempre unha garantía, pero non porque ela tiña tamén un sentido pois iso da sororidade e tamén unha lealdade coas amizades moi especial. Eu creo que das cousas máis fermosas que me pasou na vida foi ter sido amiga de Begoña. Eso causa marca e de algún xeito tamén continúas tentando facer esas pequenísimas cousas que axudan a que a vida das demais sexa mellor, non? E axudaba tamén para min unha cousa moi importante é que axudaba a pensar, de algunha maneira, non? Porque ben, tiña unha capacidade de análise, era unha persona moi lúcida para desentrañar o acontecer, e entón sempre era unha garantía dunha mirada moi lúcida. Entonces, bueno, eu ás veces digo, realmente nalgúnas circunstancias, mesmo no ámbito da información, non? E no xornalismo, a súa capacidade de dilucidar e de distinguir onde está o no e onde está a palla, onde está que niveis hai de lectura da realidade, do mundo, do que acontece. Entón, ese nivel de axuda é tamén a axuda moi importante, axuda a pensar, poder conversar, poder falar. Eso é, nestes momentos, é algo moi de valorar. E Begoña facía moi ben. Sí, porque o que máis lle gustaba na vida, sin ninguna dúbida, era falar e debater e argumentar
e mesmo que lle levases a contraria, para ela poder ter o argumento contrario e dicir. E claro, eso, eu creo que todo está en consonancia cun elemento que imos coincidir todos, que é unha persoa moi vitalista, moi alegre, moi do día a día, e moi de aproveitar o tempo. Entón, claro, ten unha capacidade de aproveitar o tempo, os días, as horas, as amizades, e de converter todo iso en experiencia, non? Que tamén tes que ter moita teoría, pero tamén moita práctica de falar, conversar. Era, vamos, unha oradora nata, non me extraña nada o da radio, e logo, claro, a capacidade que tiña para facer que todo o mundo tivese que falar, dar a súa opinión, e logo ela tamén marcar moi claro cal era a dirección, non? Por onde ir, non? Cal é o camiño que temos que seguir. Pois eu coñezo máis a faceta festeira de Begoña. Faceta sin vergüenza. Eu non quería decir tanto, Pero nós decíamolo. pero era unha persoa que ao seu lado nunca había tristura, nin nunca había dolor, nin nunca había, aínda que lo tuvera. E bueno, pois eu teño pasado moitas tardes e moitas noites, non con ela sola, senón con algunhas máis, e con Moncho, o meu marido, que foi a través de quen a conocín. Pois temos pasado moitos fins de ano xuntos, que viñan comer a nosa casa, cenar a nosa casa, outras veces en doncos teñenas montado gordísimas. E despois, pois era súper cariñosa, é dicir, as miñas fillas, por exemplo, para ela eran... Eu non me atrevo a decir que esa filla que sempre quixo ter, que eu creo que ese é un dos puntos que ela máis difícil sufrir, porque desexaba con toda a ansiedade e con todas as ganas ter un fillo ou unha filla que non conseguiu. E as miñas fillas, sobre todo a máis pequena, pois chegou a ser un pouco a súa pequena, non? Bueno, Bueno, e que ben poder compartir esa alegría con ela, non? sí. E todo, por exemplo, a Falla, cando foi a Cuba, é que cando foi a Falla a Cuba, que ela fora con moitas veces con anterioridade, é que todo, eu creo que a chamaba hasta todos os días. Mandáballe correos todos os Mandáballe días. correos todos os días. Fixeche isto, fuche ali, mira aquí. Se lle fixo de guía, non? Unha lista de Exacto. Eu recordo 2 ou 3 días antes de que Falla marchara, pois Begoña, Falla, veña que nos temos que ver, que temos que clarificar que quedaba outro día. Quer dicir que a min solo o feito de facer vego ese traballo con Falla, pois xa me daba moita tranquilidade tamén, non? E que orgullosa estaría de Falla, ademais. Hoxe estaría orgullosa Con todo o traballo que ten feito no musical e co trasfondo tamén que hai no traballo de E sobre todo Falla. tamén, inda que ela cantaba moito, sempre o decimos, pero cantaba moito, pero moi mal. Bastante mal. Agora, teño que dicir, Eso non ten tanta importancia, ela sabía todas as letras, que iso é importante. E vos esquecía de las letras, e ali estaba ela para dicir, pues por aquí, menos mal. e non Que máis só, ten? porque Ten que poder cantar todo o mundo. non sabíamos moitas das letras, a mí No, tamén ela me sabía, pasaba. Bueno, que ela elas era- sabía todas. Amiga de Uxía, calquera canta mal, o Sula. No, pero non, Andas hablando dela, e Teresa e Moncho. Pero a ela non lle importaba eso, para nada. Decir, Bueno, ti Porque era unha persoa moi lembras- desinhibida. Porque ela moi- teatralizaba dramatizaba. e dramatizaba de tal xeito que ti quedabas embobada mirando para Begoña, daba igual como cantase. Claro, que claro, poñerlle claro, paixón que o que poñerlle Lembras que nunha cea con Pablo Milanés estaba todo o mundo cantando e Begoña era unha das que máis cantaba, ademais coa envergadura física que tiña, que era das que se levantaban e xa o resto do personal quedaba así. E entón Pablo Milanés nun momento, porque a tiña ao lado, dixo, a ver, Begoña, por favor, sería posible que afinaras unha sola nota? En que no Begoña dixo,
Non creo. E xa empezou. Pois así era Bego. Eu no meu caso, o recordo que teño de Bego é de ser unha persoa profundamente humana, pero revolucionariamente tenra, que creo que tal vez a día de hoxe sexa a cousa máis bonita, despois xa estas cousas que te leva o tempo, a vida, non? Igual é a cousa máis bonita que se pode dicir de alguén. E no meu caso, falabades, non, desas persoas ás que Bego axudou, eu son unha desas persoas. E, bueno, coñecín a Bego nunhas circunstancias vitais, había bastante diferencia de idade, e un pouco, pois na liña, non teño moi claro que tipo de relación tiñamos. Eu sei que éramos amigas, pero era un cariño, en certa maneira, un pouco diferente dunha amizade que tes con unha persoa na que te sitúas un pouco en pé de igualdade, non en pé de igualdade de que non a entendas como igual, sino eu creo que tal vez esa tenrura ou ese verme dende a distancia da idade, eu creo que eu para Bego era outra cousa e Bego para min tamén era outra cousa. E dende aí eu creo que foi un pouco dende onde dialogou a nosa amizade e efectivamente eu personalmente pois pasei un momento vital moi complicado e bueno, eu pois nese momento tampouco non vía demasiado xeito de solucionar a miña situación, probablemente era moi nova tamén, tiña 22 anos, non tiña probablemente as ferramentas tampouco, non, para o mellor, bueno, saber como xestionar a situación. E en certa maneira esa situación xestionou unha ela. Eu simplemente ao final foi unha consecuencia de algún xeito da xestión que Bego decidiu facer por min, ca súa experiencia, ca súa sensibilidade e co seu bo saber facer, co seu, bueno, non sei, non? Eu cada vez que leo, por exemplo, as cartas que se mandan Circe e Penélope, penso que son eu a veces mandándome eses correos que Bego tanto mandaba cas súas amigas, non é? E un pouco eso, sen dúbida, é o que definiu a miña relación con ela. É das persoas con moita diferencia, máis generosas que coñeci na miña vida, e unha escola. Porque eu creo que, en certa maneira, penso que sempre foi unha persoa sensible, pero hai certas cuestións que falábamos da sororidade, que eu non as entendín dende a teoría, entendínas dende esa práctica. Esa práctica. Que é mellor. Foi probablemente a mellor ensinante, a mellor profesora de vida nese aspecto que puiden ter, entón, pois que vou decir, unha persoa excepcional, vaya. E tamén que orgulloso estaría de ti agora, segurísimo de chegares e de sentir que ela tamén deixou a súa pegada, non? Porque ela tamén quería influir, quería que a xente nova reaccionase de outra maneira. Xa tiña moita preocupación daquela, mira de que temos hoxe sobre se hai renovación, se a xente nova que ten detrás, hai unha evolución, non? As rapazas que teñen que empoderarse, ela tiña moitísima preocupación por iso, desde había tempo, non? Anticipándose un pouco, quizás, a estes malos tempos. E entón, ela tiña moitísimo interese por falar con xente máis nova, con rapazas máis novas, e en que puidesen seguir polo camiño polo activismo feminista, que era o que ela máis lle preocupaba no mundo, sin ninguna dúbida, non? Por fora de que lle preocupaba todo, todas as causas, non? Como dicíamos antes, pero a prioridade, porque ademais o atravesaba todo, e o que non estivese atravesado justamente polo feminismo, pasaba a ocupar unha posición máis secundaria, pero ese era o elemento fundamental. Estou totalmente de acordo, e é que ademais, hasta o punto de decir que era unha persoa que tiña unha implicación tan amplia para querer transformar este mundo, non? E efectivamente tiña, ao final, pois nos levábamos uns 30 anos, quero decir, bueno, pois xa son uns cantos anos, non? E ela eu creo que eso que o tiña clarísimo. E efectivamente para min, non? Veo a desas persoas que non falan, actúan. E ao final, a mellor maneira que tes para transformar o mundo. O sea, os discursos, a oratoria, bueno, pois están ben e son complementarios, pero ao final o importante son as accións, que é o que queda. E Bego era iso. Eu lembro que, bueno, pois tamén nese contexto no que eu a coñecín, pois todos, absolutamente todos os proxectos que eu desenvolvía, todo era un sí absoluto a todo, e veña, e tira para adiante, e por suposto, María, e conta comigo. Entón, era unha maravilla, non? Porque eu pois estaba aprendendo, estaba instruíndome aínda, queríame enchoupar absolutamente de todo, e
E ela sempre che daba máis, non? Era unha maravilla, era unha fonte inesgotable de práctica, de sabiduría e ao mesmo tempo, claro, como era unha tía curiosa, pois tamén iballe todo, era moi bonito, moi bonito, moi bonito. A veces é que eu cando falamos así de Bego, digo, claro, é que a mellor hai a idea errónea, non? De que cando morre alguén tendes a idealizar a esa persoa. Eu creo que no caso de Begoña Camaño, eu nunca lle chamo Begoña Camaño. No, Bego. Begoñísima. Resultame rarísimo chamarlle Begoña Camaño, pero creo que no caso dela non hai idealización ninguna. Bego era tal cual a estamos describindo. Era unha extraordinaria amiga. Eu tive a fortuna de ser a súa amiga durante máis de 30 anos, o sea que aguantei, No, e supoño que se non morrera seguiríamos sendo amigas porque tiñamos moita complicidade, ideolóxicamente nos levábamos moi ben, estivemos en moitas, bueno, Batallas. moitas batallitas, algunhas batallas e bueno, pues en moitas movilizacións. Sempre estábamos un pouco preocupadas que si na defensa bueno, é que parecía que non tiñamos casa. A defensa da lingua, sanidade pública, bueno, feminismo, antimilitarismo, claro, porque as mulleres feministas ademais somos pacifistas porque damos a vida e O ecoloxismo. o ecoloxismo, defendendo a terra, porque os que queiman os montes son uns malditos, amargadas todo o día, así, con todas estas cousas, pero mira, nos divertíamos tanto pensando en iniciativas, no que falábamos, quedábamos para falar e aquelas conversas, Ana, eran eternas. Bueno, Bueno, pero sobre todo non remataba o día nin a noite. Con Ana Romaní coincidíamos moito as tres en, bueno, pues un sitio que para nós é un sitio emblemático en Santiago, no 16, que era como a nosa segunda casa, vivíamos na nosa casa e no 16. E entón no 16 empezábamos tomando un viño e o bon é que Bego coñecía moitísima xente, coñecía a medio Santiago. Entón, nós tomábamos o viño para aquela mesa, e que eu creo que se o dixen en algunha ocasión, iba xuntándose xente. Entón, claro, o xantar a veces era eterno, pero que a veces tamén eran eternas as noites. O xantar era Aquelas cea, noites tan longas, aquelas noites tan longas. Xuntábase todo. Iso sin cantar ela, porque a ela o que lle gustaba era cantar, evidentemente, e era unha amiga, pois eso, moi cómplice, e como decía Goretti, unha muller moi combativa, unha activista, as 24 horas, desde que descubriu o feminismo, era, bueno, todo, unha película, bueno, facía xa inmediatamente unha lectura. Unha novela, esta novela é unha mierda, facía unha lectura, sempre desde a perspectiva de xénero, sempre. Bueno, eu creo que nisto coincidimos todas. Bueno, ela deixou, en certa maneira, escrito, non? Porque Sí, creo que nese sí. texto, non? No que nos fala de que non se trata de cambiar as normas, que hai que cambiar o xogo, Sí. e que, en certa maneira, o elemento central é o feminismo, que Sí. engloba todo, non? Que era Sí. a igualdade, a xustiza, a liberdade, e un concepto que para min é moi bonito, que Felicidade. a felicidade, non? Sí. Que ten tamén algo de revolucionario, empezar a falar da felicidade das persoas, que, al final, non deixa de ser, quizáis, unha forma de trascender un programa político, nunha formulación que todo o mundo entende. Claro, porque ademais ela tiña a capacidade de levar ao concreto, digamos, o abstracto ou a teoría, non? Esa relación era constante nela, non? Eu lembro tamén que cando había moita acción tamén reclamaba algo de teoría, non? Algo de pousar as cousas e pensalas, non? Pero está moi ben iso. Claro, é que unha outra non se pode entender distantes, non? A acción e a teoría. E a felicidade era, eu creo que, o asunto central no pensamento de Begoña, non? Eso era o que estimulaba esa vocación de intervención, de transformación social, de mudanza. Eu creo que era para conseguir estar mellor, para unhas vidas máis xustas, máis dignas, e para a felicidade. Eu creo que ese era o seu objetivo. Ela dicía que ela definía a felicidade como se vía a xente que quería ben, ela era feliz. Esa era a súa definición de felicidade. Eu creo que iso era así, comprobámoslo
todas, non? E é certo que cando escribe os seus dous maravillosos libros, traslada tamén esa idea tamén, bueno, pois por suposto, de dar voz ás silenciadas, que iso é o cumio da felicidade, poder expresarse como unha é, e bueno, e ser dona do teu destino, e iso era, eu creo que o trasladou moi ben os seus libros. É que Bego, disculpa, entrou no mundo da literatura galega pola porta grande, con dúas novelas, con só dúas novelas, o que tal conseguiu. E eu non sei se vostedes a mesma sensación, pero a min, con Bego, pasábame como estas películas que son así de tensión baixa, e estás ali na butaca e dis, a ver se rompe xa dunha vez, a ver se rompe esta película por algún sitio, que esta señora mate a este señor, ou que pase algo. E eu con Bego, ao longo do tempo que compartín con ela, alguén me preguntou, a ti sorprendeuche moito que escribira esta novela? Non, porque eu creo que no fondo xa estaba agardando desde había moitísimo tempo que Bego por fin se lanzara a escribir. O sea, ela animaba os demais, pero logo a ela tamén lle costaba pero é que nos decíamos, facer os seus proxectos. Decíamos, Bego, tes moitísimo talento, eres moi creativa, logo tiña unha magnífica formación. Entón, é que tes todas as ferramentas para escribir. E o xesto era, tonterías. No, bueno, estou escribindo isto, pero bueno... Bueno, decía sí, pero ela era moi perfeccionista. E tiña o síndrome da impostora. Da impostora, tiña o síndrome da impostora total, porque cando decía, non son escritora e tal, estou copiando, estou plaxiando, estou tal, estou facendo, cando, claro, ela fai creación clara, absolutamente. Non hai síndromes de impostores. Eu non vexo a eles, os escritores, pintores, músicos, é que teño unha crise existencial e neste momento creo que o mellor teño que deixar a miña carreira. Non. O sea, pero Bego sí que decía, é que eu non sei se estou facendo ben, nena, é que, pero con ese traballo, aquel traballo lingüístico de Circe que eu quedei morta, dixen. A ver, Bego, é que tú sabes o que acabas de escribir, tú eres consciente. Entón, nese sentido, ela tiña ese punto de non acabar de creerse o ben que facía as cousas, non? E ela o que contestaba é, sí, para mí o que me gustaría era cantar ben. E bailar ben. E que estando a mí, eu quero cantar ben e quero bailar ben, porque cantaba fatal, pero bailaba peor aínda. Bueno, que cando cantas é un estado de felicidade. Sí, eso é verdade. Claro, E o baile é outro. totalmente. Eu lembro un pouco, seguindo o argumento, unha volta que, bueno, pues lle preguntei, Bego, e como esperaches tanto, non, para escribir? E, caramba, para escribir así, porque, bueno, normalmente na escrita das persoas, pois, tende a haber certa evolución, pero que ela, como comentábamos antes, non, pois, facía falta. Claro. E eu lembro que, a verdade que me fixo reflexionar bastante, dixen, eu publiquei cando considerei que tiña algo que contar. Tiña algo que contar, claro. sí. E dixen, pois que tontería, pero ao mesmo tempo que madurez e que reflexión tan grande fai falta, non, para chegar aí. Porque, bueno, supoño que haberá moitísimas persoas que consideren que teñen moitísimas cousas que contar. Ela non. Ela tiña todo como moi artellado e unha reflexión moi profunda para poder chegar aí, non? E bueno, claro, supoño que a consecuencia as dúas tremendas novelas que nos deixou. Existía a que dixeches recentemente, consistencia no pensamento, foches ti, non? Non sei se... Di que sí, pero hai que ser consistencia no pensamento, coherencia na vida. Na vida. Foches ti? No. É que o tema... Eu creo que o soñaches. Eu creo que fuches ti. O tema que dicíades antes, No, eu claro, suscribo, claro. Suscribo. Lo da coherencia, o mellor... Bueno, a ver, 100% coherente non é imposible na súa vida. porque ela o que quería era transformar a realidade e para transformala tamén tens que caer nalgúna incoherencia, senón é No, e aparte, absolutamente imposible. no seu discurso Absolutamente imposible. non había fisuras, era moi raro ter unha discusión con Bego
Bueno, e ela sempre estaba moi implicada en moitas causas, non? pillala, En todas as e cousas que pasaron neste claro. país durante a súa etapa, ela estivo aí defendendo moitas Sempre, causas xustas, co internacionalismo, non? Coa solidaridade En primeira liña, Palestina, Ana, con Cuba. en primeira liña sempre, ademais, nas movilizacións, en primeira liña, en todas nas reunións, nas iniciativas, sempre en primeira E se liña. tiverades que destacar a súa principal virtude, cal sería? Para min é a persoa perfecta. Eu Se o coincido dixen con antes. Uxía. Alegría era un... Alegría, sen dúbida. Alegría. Que, en certa maneira, para min os seus libros tamén son como libros que te abrazan, non? Cando se estás lendo é como que te, non? Que te introducen no seu universo e, en unha certa maneira, así, foi algo que sentí en cando os li, non? Como unha especie de abrazo no que estaba contando. E como establecía a relación entre mulleres, non? Sí, era tecedora Claro, de porque amizades. Circe e Penélope, que teóricamente terían que ser rivais, pois na súa novela van tecendo esa amizade fonda e ademais a través pois, de cartas, que eu creo que era tamén lle gustaba moito a linguaxe epistolar, de feito, Os correos eran linguaxe ademais das epistolar. conversas. E vos guardades os correos? Sí, claro. Sí. Eso algún día tamén No. pode ser un xénero. Non. Non, porque son ámbito privado. Bueno, eu compartín un que foi así, esta carta que é un pouco unha despedida, aínda que un pouco precoz, porque aínda non pasou un tempo ata o desenlace, pero ela parecíame que daba que lle facía xustiza esa carta. Por iso decidín lela na súa despedida e facela pública, porque a calidade humana que hai detrás desa Desprende. carta Pero a é calidade emocionante e Unha lección de pareceme vida. que ademais do que escribiu e ademais de todos os artigos xornalísticos e demais, esa carta pois para min a define perfectamente, por iso sí. Entón, é iso. A min impresionoume a súa calidade humana na enfermidade. Sí. E hai outra cuestión de Bego para min que define moito, que é a súa curiosidade. Eu creo que ela é así por ser curiosa. E, bueno, esas relaciones con dedicarse ao jornalismo e tal. Pero esa curiosidade levaba a que era dona consellos, non? Porque cada vez que veía alguén, entón, recollía susto, pois en que momento estás sentimentalmente, que che pasou como profesionalmente, e entón era, pois, tes que ir por aquí, tes que ir por ali, tes por aquí, por aquí. Era un Pero, pouco no, pero ela facía, eu creo que non, eu non diría Non era iso. polo chisme. Ela facía por ben, por desexo de que ti estiveses ben. Entón ela tiña que coñecer para decirche por onde e buscar rapidamente que estiveses feliz e que esqueceses o rapidamente que non me os interesa, problemas. muller, tranquila. Que pesada. Se vou presentar eu... Begoña, cala a boca. Era dona Consellos, eso sí. era moi Falastes, no, de que é moi divertida, non sei se Sí. recordades así algunha anécdota das que se pode contar. Algúna seguro que non se pode Mira, contar. eu teño unha anécdota, pero de hai 40 anos, Éramos unhas pipiolas. Bueno, eu era un poquinho maior que ela, leváballe 6 anos, pero como a locura non ten idade e as dúas estábamos na mesma onda, pois parecíamos da mesma idade. Traballábamos en Radio Noroeste, que era onde empezamos a traballar na radio, as dúas. E líamos xuntas, bueno, traballábamos nos servicios informativos, e líamos o que lle chamamos nos na radio un boleto, que é cada hora, en 2 minutos, da actualidade, non? E Bego falaba rapidísimo, era unha metralleta, era poñerte ao lado dela e entón eu moitas veces tocaba así a perna para que Decirle un pouco máis claro. rebaixara. Bueno, e entón rebaixaba un pouquiño, pero xa embalábase outra vez e decía, Bego, como fales a tal velocidade que non vocalizas. Bueno, vale, entón facía o xa mellor. Bueno, en isto que acabamos de ler un boleto e empezaba un programa musical a continuación de nós. Entón nos limos o boleto super ben, tranquilas e tal, e resulta que tiñamos unha compañeira no que lle chamamos na radio a pecera, onde está o técnico, e era unha compañeira que facía o programa musical, que era unha compañeira moi divertida.
E nesto que cando xa nos levantamos para que iban a meter unha música para marchar, ven outra compañera e di, che, non vos levantedes, tedes que ler 3 necrolóxicas. E entón, dixemos, bueno, pois é que ler 3 necrolóxicas, léense, que problema hai? E collimos cada unha a nosa necrolóxica, empezamos a ler, ela lee a primeira, e cando estou lendo eu, a compañeira que iba a facer o programa musical despois de nós, por órdenes, polos auriculares, di, pero ese que morreu é veciño meu. Ese veciño meu, e dixo o alcume do veciño, que tiña que ver, creo que, coa produción de porcos e cousas así. E Begoña deulle tal ataque de risa, que empezou, colleu a necrolóxica, tiroume a min enriba, meteuse debaixo da mesa, grande como era, e dixe, bueno, eu acabei a necrolóxica e, nada, saímos e a secretaria de dirección di, oye, mira, que tedes que pasar polo despacho, que quere falar o director con vos. E Belgo, como era tan simpática, dixo, que nos suben el sueldo. Íbamos polo pasillo, a Mandiña, Mandi, que nos van subir o soldo, e dixe, Bego, cala, porque o que acabamos de facer... Bueno, entón chegamos a dirección, o Xerardo Rodríguez era, con unha cara, lembraste, con unha cara super seria, e pasade as dúas. E Begoña, que pasou? Pero, en plan actriz total, que pasou? Pero por que nos chamas? E dixo, parece vos bonito o que acabades de facer? O que, e que? E que foi? Como vos atrevedes a reírvos lendo unha necrolóxica? E, bueno, hombre, eso lle pasa a calquera, non? Claro, nós non quería, el quería saber que nos pasara e non queríamos delatar a esta compañeira que nos dixera como se chamaba o finado, non? E Begoña, con unha jeta increíble, dille, bueno, non hai ningún problema. Se hai que ir a casa destes familiares e pedirlle disculpas, e ele dixe, mira, cala desea, as dúas. Veña, tirade para fora e non volvedes a ler unha necrolóxica na vosa vida. E eu quedeime super tranquila para Begoña, como nos podes facer iso? O sea, Amanda e eu que leemos super ben as necrolóxicas. Mira, marchade. E salimos dali e nada, polo pasillo. E nunca máis limos unha necrolóxica en todo o tempo que estivemos na radio. Acabas de comentar unha cuestión, non ten tanto que ver con unha anécdota graciosa, pero que me parece tamén, ou canto menos para mí, parece bastante significativo de Bego. Falabas de como se movía, do seu movimento, e tiña un movimento moi particular, moi característico, que unido, eu creo que ao sorriso que desprendía moitas veces, e como esa mirada, un pouco que comentabas antes, curiosa, para min convertíana nun lugar, nun espazo en sí mesmo. O sea, non trascendía a ser unha persoa, non? E quería tamén recoller, non, por poñerlle un adxetivo que non dixen antes, eu tamén diría que Bego era disfrutona. Hombre, por favor, que nos vas a contar a nós? Claro, ela, o sea, pois, comentabades vos, non, o de... Pero calquer, o sea, disfrutona non tiña que ser todo levalo ao desmadre, non? Non tiña que ser sexo todo, non? Claro, disfrutar de tomar un café, disfrutar de estar aquí, bueno, que estar nos sitios, ao final, non? É unha muller moi emocional, é dicir, sí que, efectivamente, se íbamos falando da Bego racional, que buscaba o concepto, pero ela tamén era profundamente emocional, profundamente emocional, e era moi de contacto. O sea, era unha persoa que tocaba. Que seguida che collía as mans, apretaba as chas, sí. E iso, eu agora que son profe, creo que moitas veces, e ao mellor é unha tontería, pero creo que moitas veces lle fago, e isto é moi debatible, pero eu penso, que lle fago moito máis ben a algún alumno ou alumno soamente cun abrazo ou con facerlle isto, que... Darlle a explicación do que sea. Exacto. Porque te sitúa nun plano emocional pois moi receptivo, digamos, non? E Bego tamén, polo menos eu lembro así tamén, non? Como esa emoción e ese contacto físico moi... E ela estaba moi contenta coa vida que tivo na carta, di que
queda reflexado, non? Que ela tivo unha inmensa sorte de nacer onde naceu, da familia que tivo, de poder... Bueno, sempre decía que gracias á sanidade pública estaba viva, que gracias ao ensino público pudo estudiar, e o que ti dis, que ela gozaba moitísimo. As viaxes, fundamental. Que fixo e dicía, mira, eu tive moita sorte de nacer aquí, nacer neste país, nestas condicións, con esta cultura, etcétera, etcétera. E que viviu a vida, exprimía moito a vida. Intensamente, a tope, viviu a tope. Cada momento. Que ben fixo. Que foi, sí, porque foise demasiado pronto. Demasiado. Que esperades deste ano? Algunha Celebramos xente a aquí Begoña. decimos, eu con Amanda tamén un pouco, digo a nivel persoal, ás veces pensas que pase rápido. É certo, porque a xente que a coñecemos custanos. Sí. O certo, igual que nos custa falar de Begoña Camaño, escribir Begoña Camaño, e claro, é unha persoa que se foi tan nova, eu o que espero, digamos, xa en plan un pouco máis para todo o mundo colectivamente, é que se coñeza máis a súa obra, que se difunda, que se lea, porque son dúas novelas moi intensas, moi boas, de altísima calidade, pero tamén moitos artigos xornalísticos, moitos discursos, é dicir, que era ten unha mensaxe moi potente, que se coñeza quen era ela en toda a súa dimensión. Eu creo que é o mellor que podemos facer e que la querería que se lese. Agora, persoalmente, individualmente, ás veces custa. Pregunta, quizáis a súa faceta como xornalista Eu creo non que está suficientemente destacada, Eu non? creo que esa faceta de xornalismo de Begoña é moi importante, especialmente nestes tempos. E eu, por exemplo, agardo da celebración das letras e deste ano alrededor de Begoña Camaño que sexa unha figura que nos sirva para que nos dé de novo instrumentos para entender o que está pasando e que ilumine posicións posíveis, diferentes de moitas posicións, porque hai algo en Begoña que é moi importante, que é a esperanza, non? A felicidade e a esperanza. E ese entusiasmo e esa convicción de que se poden facer as cousas, de que é posible facelas, non? De que é posible facelo de outra maneira. Entón, no xornalismo, en todos os ámbitos da vida tamén, non? Pero especialmente o xornalismo eu creo que é un elemento moi relevante no contexto informativo no que estamos vivindo, de absoluta desinformación, non? Da ausencia absoluta da mediación da información, que é fundamental nunha sociedade democrática, nunha articulación social, é decisiva a información e o xornalismo. E como xornalista, ela seguiría reclamando con moita vehemencia medios públicos galegos xa, porque estamos ante unha radio e unha televisión de Galicia que non reflexe a realidade galega, que, en fin, que non defende A nosa lingua, a nosa cultura. Que non é galega. que obedece a outros intereses. Aquí os políticos solo hai uns políticos, non hai máis. O sea, o espectro político... Non metes todo no mesmo saco. No, dice que a televisión... Xa sei, pero expresado así. Eu, que tive a oportunidade de traballar moitos anos facendo información parlamentaria, eu levo 30 anos, bueno, 30 anos menos cando o bipartito, pero 30 anos escandalizada. A información parlamentaria non existe. E Ana sabe moi ben o traballo que fai ali, as horas que estamos ali, as informacións que se envían aos medios, e van directamente ao arquivo, é dicir, unha información a papelera, que é o arquivo. Entón, non se fala diso. Begoña, neste momento, estaría loitando, como fixo sempre, por uns medios públicos galegos e porque sexan dunha vez por todas plurais e que defendan o que teñen que defender. E que vai facer a música por Begoña? Non sei, a min ocorreuseme facerlle un agasallo, creo que lle gustaría que nesta celebración houvese música. Entón, fixen 9 cancións para Begoña, moitas pensando nela como inspiración, como persoa, tamén inspiradas na súa obra. 9 ondas, como as 9 ondas da lanzada para ela. Eu creo que a música é unha ferramenta poderosísima. Non digo que mude absolutamente
o cerne das situacións, pero sí axuda a sobrelevar e tamén axuda moito a pensar, non? A repensar o mundo desde a beleza, desde un xeito de estar no mundo que ela tamén compartía, penso eu, non? Ela a través da literatura e deses dous libros tentou dar unha volta, eu sempre digo que ela poñía o mundo do revés, non? E a música e as cancións tamén teñen ese poder, non? Así que, bueno, a música preside para min a miña vida, pero, dende logo, este nexo con Begoña. Así que aí estará, e, ademais, creo que lle gustaría especialmente unha que é moi festeira e un pasodoble galego, e que di aí Begoña, compañeira, muller libre, feminista. Joder, que agora se me olvidou. Se non a canto, non me a canto. Eu diría, pero sí, a ver a letra. Cántanola, veña. Cual alegría por bandeira. Exactamente. Aí, grazas, Begoña. Gracias, Begoña, non, gracias, Amanda. Grazas, Amanda, é verdade, pero que ela diría iso, máis que verdade. Ai, Begoña, compañeira, muller libre, feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira, muller libre, feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Bueno, rebeldía, esa é a palabra. Isto é un agasallo para ela e para nós, Que maravilla. Eu creo que, falando do que decíades do ano das letras galegas, creo que o que hai que intentar conseguir de alguna maneira é que as letras galegas non rematen o 17 de maio. É dicir, que de algún xeito todo o ano, como creo que se conseguiu bastante o ano pasado coas cantareiras, porque se involucrou moita sociedade normal, entón todo o ano foi ano das cantareiras. Claro, con Begoña iso é máis complicado, porque é menos coñecida e porque ten menos... As vacacións nos centros de ensino. E por moitas cousas, pero eu ainda lle decía o outro día a Amanda que temos que facer unha asociación que se chama Asociación Begoña Camaño. Deixanos respirar un pouco. E que esa asociación, ou quen di unha asociación, pois di, non sei o que, non só faga cousas ou mova cousas ou durante todo o ano, sino que ademais recolla, acumule e xunte todo o legado De Begoña. de Begoña. É que eu creo que aí non unha parte da súa obra que está escrita, pero hai moita outra parte da súa obra, no? Que era, polo que eu me refería antes un pouco os correos, no? Que antes temos o xénero epistolar, no? Que pasado moito tempo pois coñecemos, que tamén hai, eu creo que unha parte de todo o que escribiu Begoña que sigue aí soterrado, a mellor hai que buscar a forma de que todo eso tamén emerxa, Claro. para que unha parte do seu pensamento, que eu creo que é un pensamento teórico, crítico, feminista, moi comprometido co mundo, tamén este presente máis alá do que é a súa obra literaria, que en si mesmo é un monumento que, non, que sí, aínda sendo corta, non, ten aí, pero, bueno, quizáis esa idea, non, de que é necesario recoller todo o seu legado de alguna maneira, custodialo e preservalo, pois tamén é unha tarefa que nos invita a ela neste ano. É unha pena que non teñamos os orixinais do que escribiu, por exemplo, en algunhas conferencias, en algúns actos, que fixo cousas super interesantes, pero que eses... Alguén que é unha referente do feminismo galego, que eu tamén penso que nós necesitamos referentes propias. E ela, en certa maneira, construe tamén un camiño no que temos que transitar, que temos que ensanchar e que temos que incorporar a moitas máis mulleres e sociedade. Entón, tamén creo que en ese sentido... Que ela, ademais, creaba redes e axuntaba a moita xente. Temos moitas tarefas por diante, non? Pois sí, moitas. Eu diría tamén que as letras foron e son unha oportunidade para
elaborar a súa biografía, como Xoana con Chus Nogueira, e outras publicacións importantísimas. Eu creo que achegaron a rapazada pois a figura de Begoña. Iso, se non se celebrasen as letras, dificilmente acontecería. Non se faría, ni Entón, Porque ela tamén era unha persona que tiña un compromiso moi claro e que ademais sempre foi con el por diante. Non? Dunha maneira clara e Que non tiña rotunda. pelos na lingua. E que quería incomodar, ademais, porque é que hai que incomodar, senón non vale de nada. As críticas, por exemplo, o que foi o decreto de plurilingüismo, falando en contra, dicindo pois, o papel que facía a radio, o papel que facía ali a Xunta de Galicia e tal, neso ela tiña absolutamente meridiano, non? Sí, a súa implicación en Nunca Máis moi tamén, potentes, quero dicir, nese momento ademais era presidenta do Comité Entre Empresas, quero dicir que a súa posición sempre moi clara. Foi presidenta da RTVG, do Comité Sindical, Comité non? Entre Empresas, sí. Do Comité Intercentro, Ela sempre sí. tivo unha posición moi clara. E que pensaría Begoña se vira que este ano se lle dedica o Día das Letras a ela? Pois a verdade é que pregunteimo eu moitas veces durante estes meses pasados. Que pensaría? Non o sei. Eu agardo que mal non lle parecera, porque de feito, antes de que varios académicos e académicas presentáramos a proposta de Begoña Camaño para as letras, cando xa empezou a sermolar a idea da súa posible candidatura, eu precisei consultar isto coa súa xente próxima e pensalo con calma, porque, por unha banda, non sabía se a Begoña Camaño estas letras lle parecerían ben. Eu creo que sí que lle gustaría. Eu estou convencida que eu creo sí. que ela escribiu facendo, bueno, porque como dicía antes moi ben María, tiña algo que dicir, pero tamén tiña esa necesidade e quería que esa mensaxe chegase a máis xente e sabía que esta era unha maneira de facelo. Ela quería deixar as súas mensaxes, sempre quiso apostar por transformar a realidade e sabía que se podía facer desde moitas. Esta era unha delas. Eu estou absolutamente convencida que fora de que pois ao mellor tivese como calquera pois un pouco de tema, digamos, antiinstitucional, non, que podería ser, non, inicialmente, eu estou absolutamente segura de que lle tería gustado. E máis, que a súa resposta fose e máis nestes tempos, non? Sí, Bueno, que a tentación e o desencanto, o desalento, e Begoña é todo o contrario. Entón, penso que o compromiso de Begoña e que de algún xeito eso se traslade a xente máis nova, a xente moza, que eu creo que era unha das súas preocupacións. Entón, sí, eu creo que chega nun momento moi acaído, penso eu, vaya. Supoño que a sobreexposición igual asustaría, non? A min tamén me asusta, porque tens que falar de alguén moi próximo e iso ás veces é doloroso tamén, non? Pero ao mesmo tempo hai tanto orgullo, eu penso, do que ela foi, significou, que Si hai que poñer eso por diante, hai que poñer eso por A diante. mí unha cousa que me parece significativa é cando ela publica a súa primeira novela, como se preocupa en facer chegar a súa novela a xente, e como pois, participa nos clubes de lectura, vai aos centros de ensino. Entón, hai unha preocupación, unha consciencia clara. Ela toma unha decisión, é moi consciente da decisión que toma e, ademais, quere que a novela se coñeza e quere que a xente a lea. Entón, eso sí me pareceu significativo. Digo, bueno, ela gustaríalle, cando menos, que as súas novelas se coñeceran e se debatira e que a súa obra xornalística tamén se lese e que, ademais, fora útil para este momento que estamos vivindo tan complexo. Eso a manda un pouco disconforme. Non, a ver, eu coincido plenamente en que estamos orgullosísimas do que fixo Bego. A mí pareceme, bueno, para min é unha heroína, porque a verdade é que escribiu dúas novelazas. Eu
sobre o Día das Letras, eu creo que nun primeiro momento lle produciría certa contradición. E diría, que ben, Día das Letras, tal, con estas túas novelas, pero eu realmente merezo isto. E estaría, como era? Remoendo un pouco. Machucándose aí, pensando e pedíndolle opinión a todo o mundo. Decía, nena, tú que opines? Ti crees que... E claro, todas lle diríamos, a ver, Begoñísima, bueno, non que estaría viva, pero fagamos ficción, non? Unha conversa ficcionada e ela nos preguntaría. Ahora tamén eu, cando Ana me comentou isto, ao pouco tempo de facer a proposta, dixen, Dios mío, si Begoña levanta a cabeza, Iso sí, nos corre, o señor dixo moi ben. Tamén, algo razos. Eu tamén vendo, vin a proposta. Mira, eu non sei o que diría ela, pero eu creo que nós, como galegas, sí, eu feliz. temos que estar encantadas de poder estar falando de unha obra que ten unha potencia como ten a súa obra, de calidade na escrita, non? De calidade intelectual no que hai detrás, pero tamén porque nos permite falar de feminismo, de defensa da lingua, de defensa da liberdade, de defensa da xustiza, de defensa de Galiza, no momento de defensa da paz. E penso que todo isto nos fai moitísima falta como sociedade. E que cando se fale dela como unha escritora galega importante, inevitablemente témonos que referir a todas esas facetas, que son as que tamén a nos importan moito, non? Entón, nese sentido, Hai que explotala. estupendo. Agora, Hai que é que unha explotala. sangría emocional, Sí. pois tamén. Bueno, é revivir, claro. Porque é revivir A ausencia. un momento eso moi difícil para nós e logo están moi ben todas estas tertulias, estos encontros e todas estas cousas, pero logo nós, cando marchamos para as nosas casas e quedamos soiñas e seguimos pensando, decimos, que órfanos deixaches. Porque era como... Iso sería o primeiro que diría ela, iso. Non quero letras galegas que non quero morrer. Iso é así. Por suposto. Eu que conste que penso que tamén, nun primeiro momento, tería unha incredulidade tremenda, diría. O sea, eu creo que aí operarían dúas cousas. Por un lado, o síndrome da impostora, do que falamos, que diría, non, a ver, como me tes a ficar a min iso, se eu estou, por Dios, eu non fixen nada, non? Mais tamén dende o punto de vista máis institucional, pero realmente eu encaixo aí, non? Entón, creo que sería profundísimamente feliz unha vez que remoese todo o proceso, pero creo que sí que nun primeiro momento probablemente sería moi incrédula, pero isto realmente, penso eu, vaya. Sí, o que pasa que, a parte do tema institucional, eu o que noto en todos os actos, actividades que hai alrededor das letras é un cariño extraordinario, un respeto e un coñecemento, bueno, a min sorprendeume porque é certo que a súa obra xa se lía nos clubes de lectura, etc. Pero o achegamento a ela é de moitísimo respeto e moitísimo cariño, entón creo que lle encantaría esa parte. Pois a outra probablemente menos, porque é sempre todo un pouco máis frío, pero que o contacto humano, o debate, xerar debate, que era o que máis lle gustaba no mundo, era debater e levar a razón, por certo. Normal. A quen non? Teimuda, claro, xa que falamos de que eso, bueno, do bo e do malo, porque defendía as súas ideas con tanta paixón que ás veces non había oco para introducir a toalla para a discrepancia, ainda que logo reflexionaba, pero é certo que... No, os enfados duraban 5 minutos. 5 minutos, pero 5 minutos! Hacíanse longos, non? No, pero logo tomábamos un vino. Pero mirade, e non habría que facer unha festa para Begoña. Sí, dende logo. Eu sempre o pensei, porque, bueno, e vai a ver, Porque como ela é da, non? Tamén alegría, de feito, festa. Hai tamén unha festas, forma... hai festas nas prazas, quero dicir que a música vai estar moi presente, pero logo unha festa, como a ela lle gustaría, moi participativa e moi horizontal, pois creo que merecería. A min organizoume polos meus 25 anos unha festa preciosa con 400 mulleres convocadas aquí, neste lugar. Sorpresa, non tiña nin idea do que ia acontecer,
díxome que tiñamos que saudar a unha muller que me iba a ensinar uns cantos. Pois nada, a lo vimos e cando... Pero vai guapa porque queremos facer unhas fotos con ela e tal, ela estaba en toda... Entón cheguei e atopei, pois, 400 mulleres. Era un momento tamén de certo desánimo persoal, profesional, e ela deume o impulso realmente, non? E, bueno, e un baño de cariño, como creo que este ano debemos facer, aparte do que xa estamos tentando facer, pero sí que lle encantaría unha festaza, non? Dereixa. Imos a Doncos, ou a Illa de Arousa. Doncos sería pequena a festa, porque collería pouca xente. Pero na illa, toda a illa. Pero na illa... Na illa dos famosos. Bueno, xa levamos un cometido, non? Na illa dos famosos. No. Unha vez dixeron... Bueno, e tiñamos que traer, non pensamos en brindar por Begoña. Ai, Sí, Pero bueno. Bueno, quedamos embrazadas. Quedamos embarazadas. para celebrala, para celebrala. Porque eu creo que é lo que lle gustaría que a celebráramos con moita alegría. Sí, sí. Sí, sí.